O espello xa nunca lle fala, reflexos que fuxen non cruzan miradas. A noite lle chamas en sonos. Hoxe imos a viaxar á área recreativa do Muiño de Salgueiro. Unha área recreativa aquí na parroquia de Barbude, a carón do río Liñares, que se construiu a raíz dunhas negociacións que se fixeron con Hidroeléctrica Cortizo, que quixo construir unha mini central aproveitando a auga do río Liñares. Esa mini central construíuse un par de kilómetros máis abaixo a raíz da autorización, digamos, dos veciños de Barbude, Aguións e Paradela, que se viron afectados en canto a unha serie de problemas que plantexaban un principio, como eran a inundación dos terreos dos propietarios afectados, a formación de néboas do embalsamento da auga do río Liñares, a restauración dos muiños que había río abaixo e a creación desta área recreativa. Industrias Cortizo aceptou todas esas condicións para poder construir a mini central e ao final levouse a cabo. Construíse unhas mesas merendero e o muiño, bueno, pois tamén se fixo unha reparación por dentro e está aberto a disposición do público para poder velo. Un eco de dor, o vento que ri, testigo do mal que só pensa que culpa ten. En todo canto pasou, a nube viaxa con el. Aquí, bueno, estes barrancos de Pina, por suposto, que son dunha beleza espectacular que eu non recordaba hasta que fai pouco pois viñamos por aquí a ver o curso do río Liñares dende ese embalse ata a mini central. Polo medio están eses muiños restaurados, esos restos que quedaban da fábrica da luz, aínda queda esa especie de pasarela de ferro que había, cruzaba o río de un lado a outro. O seu dono era Manolito de la Luz, o fillo daquel Manuel Portoverdura, que chegou a Cuba comprando os periódicos da mañán e vendendos, e co que sacou pouco a pouco foi asentando un pouco a vida ata chegar a montar unha fábrica de escobas que lle puxo o Águila de Nigoi, e de aí ven o nome de O Escobeiro, que foi o que fixo este edificio emblemático que queda todavía na estrada. Non solamente fixo esa casa, sino tamén fixo outras moitas, como é a de Calzado da Esquina, ou como pode ser outra de Don Nicolás con Marqués de la Vega de Armijo. Cando Hidroeléctrica Cortizo aceptou todas esas condicións que lle poñían os veciños de Barbude, dende o embalse no Agrovello ata a mini central fixo un camiño que hoxe se utiliza como sendeiro, e incluso hai unha ruta de sendeirismo marcada polo Concello que chaman a Ruta das Eléctricas. Non cruzan miradas, a noite lle chamas en sonos, en soños, a luz xa se apaga, está temeroso. As horas arrastran, non saben de amor, o frío golpea, un eco de dor, o vento que ri, testigo do mal que se achega. Só pensa que culpa ten, en todo canto pasou, a nube viaxa con el, que gustos o castigo, vive coa necesidade de romper esas cadeas dos seus pés. Escoitamos os murmullos das follas dos árbores cando sopla o vento, escoitamos o cantar dos paxaros, escoitamos o acompañamento do río no noso camiñar. É unha ruta que ten todos os atractivos turísticos, digamos, bastante ben ideada, onde ves barrancos á dereita, barrancos á esquerda e unha zona da estrada moi pouco visitada. E eu recordo que cando éramos rapaces facíamos aquí reunións familiares e merendas familiares cos meus avós, cos meus pais. Para chegar aquí dende a estrada non tendes máis que coller a carretera da Ulla por Aguións. Ao chegar a Trasmonte, aproximadamente no kilómetro 4,300, hai un cruzo á esquerda que está indicado para vir ao Muiño do Salgueiro, e para regresar é un pouco máis complicado porque hai estas pendentes do 13 ou do 14%, menos mal que solamente son 400 ou 500 metros, que, bueno, chegalle ben para poñer os piños máis altos que haxa e facer un pouco de esforzo extraordinario.
Espero que disfrutades desta viaxe como sempre e que vos sirva de guía para facer a vosa aventura particular por estes camiños dende aquí ao embalse do Agrovello ata a Miño Central.